Hoxe vamos a facer cebola caramelizada con mel. Os ingredientes son aceite, pimenta negra, 3 cucharadas de mel, unha pizca de sal e unha cebola. Coa cebola cortada, botámola na sartén con un pouco de aceite. E revolvemos. Botamos unha pouca sal. Tamén unha pouca pimienta. E seguimos revolvendo. Coa cebola case feita, botamos a mel. E agora remolvemos. Agora tapamos a sartén e esperamos 8 minutos a fogo lento. Despois dos 8 minutos e sacala da sartén, este é o resultado, a nosa cebola caramelizada con mel. Chao!